Hola, chamome Jorge Lavandeira Vilares. E hoxe vou falar de un libro titulado Unha branca de cobre para Martiño. O seu autor é Damón Cadedano Covas. Naceu en Noia no ano 1950. É un escritor galego, pero profesionalmente traballa no banco do grupo de teatro Candea. Unha branca de cobre para Martiño 2005 recibiu o premio Merlín. Esta obra trata dun neno chamado Martiño que lle fascinan as moedas antigas. A noite de Noiteboa Martiño cumpre 13 anos e vai ter unha sorpresa enorme. Esa sorpresa era que Martiño espertou a bordo do barco Santa María de Cristóbal Colón e traballaba ali como grumete. Iban de suceder varias historias. O meu personaxe favorito é Martiño, porque me identificou moito con él, na súa forma de ser e falar. A miña opinión persoal é que é un conto moi interesante, porque según vas avanzando lendo nel, vaste enganchando máis. E se queredes saber o final, ¡ledio!